Que elas son as que nos escoitan e o que é mellor, as que nos entenden. Se disfrutas do meu como se fora teu, aínda queres máis, tírame da lingua. Se entendes o que digo, fijo, que empatas comigo, come ma lingua. Se non ves como é, se non queres o que tes, sé valiente, corta a lingua. Plántome de lau das grandes antenas de telefonía móvil tranquis, escoitando frecuencias das súas vibracións invisibles, o son do cancro entrando sen petar nas miñas células sen saber cando remata, atraídos pola cara B da ciencia. Temos unha vida e dous lados no cerebro con cada en seu cronómetro. Un vai cara adiante, outro fai a conta atrás, cuspindo e tragando sen xeito, sen equilibrio ningún. A información pasa diante nosa, seductora e fresca, pero estamos atraídos pola cara B da ciencia. Lavei as miñas mans con agua rasa e gasolina, pero non se lle dá quitao o cheiro a merda. Esta tarde tamén quedarei sentao de lao das grandes antenas, ca invasión amistosa do cancro nas células, aceptando e gozando sen xeito, sen equilibrio ningún, o seu son suave arrolándome, unha man imaginaria de muller imaginaria, a única axuda necesaria. Como sabios doutros tempos entregados aos soños do opio, eu no meu propio fumadeiro de Shanghai, con vistas ao Monte Pedroso, saboreando o encanto de viaxar en tren, as paisaxes hipnóticas, unha noite de sexo con descoñecidas, memoria ron, memoria ran, memoria ron, memoria ran. Aquela nena era un océano, era río de sal refrescando o meu padal, era raios de sol dos que non fan mal. De lau das antenas de telefonía móvil, plantao, sen saberse nada do que dixen sucedeu en realidade. Quero ser señor do tempo porque non se para. Amigo, cando queres correr, cando queres estar, pero non podes ser estáter. É tempo de lecer, son un puto motherfucker cando teño que cantar. Claro, a mentes habitantes de planetas próximos, este virus está feito para nós. Hoxe aquí, mañán alá, pasado mañán na feira. Ninguén ven, ninguén vai, aínda que mires non hai. Ninguén entra, ninguén sai, a que non sobe non cae. O que da nube non sai. Ninguén sabe, non opina, se non hai boa propina, non. Se non hai boa propina, non. Se non hai boa propina. Ninguén fala, teñen presa, onde o medo recompensa con silencio a miña ofensa. Terra de muller, nome de ninguén. Canto custa crer se non pode ser. Terra de ninguén, nome de muller. Canto custa crer se non pode ser. Ninguén sembra, non recolle, non vai a ser que se molle, non. Non vai a ser que se molle, non. Non vai a ser que se molle. Ninguén sinte, todos minten. Quen puidera voltar aos 20? Quen puidera como 20? E ninguén dentro, meigas fora. E non me preguntes agora, non. Agora non. Vén do sur mellor do norte, sempre a lei do máis forte, a que merca a túa sorte. Terra de muller, nome de ninguén. Canto custa crer se non pode ser. Terra de ninguén, nome de muller. E canto custa crer se non pode ser. Miña terra de. Andando polas pedras arriscando o meu pelexo, porque este xénero fai tempo que no vexo. Producto fresco, patrimonio da UNESCO. Todo o proceso é nada pro fisco. Asumo o risco polo ben da crúa, hai que alimentala como máxico cu. Como papan, como roen, ataca a musculatura da mandíbula. Doe como papan, como rillan, teñen un peteiro fino que desbroza o que pilla. Como catan, como oen, os mellores un milleres de temazos que molen como cantan, como escriben, so punchlines de cine que te papan como en viven. Perfectes, que nunca viches ti tal cousa. Eu sei que ti morres por eles, son o mellor de toda Arousa. E trouxen unhas gambas, eu sei que son as que querías. Saíronme por unha ganza, son o mellor de toda a ría. Ácido úrico, ácido úrico, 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 ácido úrico, ácido úrico, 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 ácido úrico, ácido úrico, ácido úrico, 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 ácido úrico, ácido úrico, ácido úrico, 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 úrico. Levo no macuto un produto fino, criminal material submarino. Nisto do marisco non arrisco un chisco, 100% puro como manda Cristo. Tan fresco que o levo vivo, sinte as nécoras falar comigo. Gamba, ameixa, santiaguiño, percebe un par de palés de albariño. Que te toma doutor un chisco de gota, hinchoume o pé e xa parece unha pelota. Veña, dalle, vamos ao que importa. Vou preparar a pota para paparota. Auga do mar e salgada e loureiro. Tempo xusto cocendo pa peteiro. Xa te pezo, xa salivo. Agardo que non traia conxelado nin cativo. Hai que acabar esos percebes que aínda quedan as cigalas. Dúas nécoras por barba. Da igual o tempo que nos leve, aquí non pode quedar nada. Non hai nada máis no gama. Rodan cascas e cabezas, parece un campo de batalla. Aquí se acaba o que se perda, nós non tiramos a toalla. Fai sol e veñen os turistas. Aforcarse coa soga no pescozo está moi visto, non é algo novedoso. Abrirse as veas coa coitela de afeitar deixa manchas. De pensar a contratempo, de andar contra o vento, por querer o que non teño, por ter máis do que preciso. De lembrar o pasado procurando o futuro, por saber que son pequena e intentar disimulalo. De contar 100.000 estrelas, de non telas e buscalas, de arrincar mala erva, de aguardar pola xustiza, de ver xente que ninguén conta. Picamos ollos por dormir pouco, por non usar os lentes, por ser cómplice do medo, aceptando a man de ferro. De abrir portas ao baleiro pendurada dun mal fío, de correr e ser máis lenta por querer beber o río. Polo peso das persoas que pasaron e pesaron, cada minuto que pasa un home queima, un home mata, o mundo arde, a vida inflama. Picamos ollos por dormir pouco, por non usar os lentes, por ser cómplice do medo, aceptando a man de ferro. Picamos ollos por dormir pouco. Dixese que sí, que todo está moi ben, e que o mundo está moi bo, que cada quen é quen. Si dixese que sí, que todo está moi ben, e que o mundo está moi bo, conformidade, admiración e calar, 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 moita precaución. Si dixese que acaso as cousas son así, porque sí, velaí, e non lle demos voltas. Si dixese que sí, si dixese que sí. E se aquel está enriba e aquel outro debaixo, é por culpa da vida. E se algúns van de porta en porta cun saco de cinza ás costas, é porque son uns docas. E calar, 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 e moita precaución. Si dixese que acaso as cousas son.